Antonio Fraguas naceu no lugar de Insuela, no concello de Cotobade, en Pontevedra, o 28 de decembro de 1905. Os estudos primarios realizounos nun par de escolas do seu concello, seguindo o bacharelato en Pontevedra e, posteriormente, os estudos de Filosofía e Letras na Universidade de Santiago. Durante a súa estancia en Pontevedra fundou a Sociedade da Lingua, adicada á defensa do idioma galego e á confección dun dicionario. En 1923 fundouse o Seminario de Estudos Galegos, co obxectivo de defender a cultura galega, e nel vaise integrar Antonio despois da súa chegada a Santiago no ano 1928. Foi profesor na Universidade e catedrático do Instituto na Estrada, Lugo e Santiago. A súa vida estivo dedicada completamente ao estudo dos costumes, das festas, da xeografía, do folclore e de todas as manifestacións populares de Galicia, escribindo unha chea de libros e artigos para revistas e xornais sobre estes temas. Ingresou en 1956 na Real Academia, ocupando a cadeira que deixara vacante Alfonso Rodríguez Castelao. Cando se inaugurou o Museo do Pobo Galego no ano 1977, foi nomeado